case 161 millóns de euros. Ese é o presuposto co que contará a Deputación de Pontevedra no ano 2020. Unha cifra que supón un aumento do 2% con respecto aos orzamentos anteriores e que dará resposta ás 5 prioridades do novo mandato provincial: a sustentabilidade e transición ecolóxica, a economía, a innovación e emprego, o avance sociocultural e deportivo, a igualdade e a asistencia económica e técnica aos concellos. O dato máis destacado dos presentados esta mañá por Carmela Silva e César Mosquera corresponde á débeda. Dos 41 millóns de euros que atopamos na nosa entrada na Deputación, no ano 2020, cando finalice 2020, se reducirá ata os 3,95 millóns de euros. É un descenso histórico. Estaremos preto da débeda cero. Recibimos, polo tanto, unha administración hipotecada con 40 millóns de euros de débeda e agora mesmo pois podemos presumir de ser tamén nesto unha administración modélica. Creo que é unha demostración de que hai un goberno con ideas, con impulso sólido e que ten uns obxectivos ben claros que se van efectivizando na práctica. A presidenta da Deputación fixo fincapé nos orzamentos destinados á asistencia económica e técnica aos concellos. En total, máis de 54 millóns de euros, dos que 42 corresponden ao Plan Concellos. A media de o que transfiren as deputacións aos concellos en toda España é do 16,47%, somos con moito, duplicamos a media case de transferencias con respecto non ás deputacións de aquí, non de todas as deputacións de España. E quixemos poñer a de Ourense, que só transfire directamente o 0,06% para que se vean as diferencias. E non fai falla que digamos nada máis. Nos xa fala a gráfica por como goberna uns, como gobernan outros e quen realmente atende os concellos. Carmela Silva non quiso pasar por alto recursos que destina a institución provincial aos servizos e centros que non son da súa competencia, como poden ser a Escola de Enfermería, a de Cantería ou o Centro Príncipe Felipe. Si estas competencias que non son nin propias nin delegadas nosas non as tuviéramos que cubrir con 16 millóns, teríamos o servicio de bombeiros máis potente do mundo mundial. E é certo, sería así. Por lo tanto, cando algúns falan de algunhas competencias que é mentira que as teñamos en exclusiva nós, pois eu fago unha proposta, que fagamos un intercambio. Nós financiamos todo o que ten que ver coas emerxencias, a Xunta que se quede con todos estes servicios que son da súa competencia, así todo tería bastante máis sentido. A presidenta e o vicepresidente da Deputación coincidiron en que estes orzamentos demostran a capacidade de traballo e de bo funcionamento deste goberno.